Ribeira segue berrando que quere médicos. Os veciños concentraránse o vindeiro 19 de xuño en Santiago para conseguir que se cubran de forma definitiva todas as prazas vacantes. Un xoves máis, a veciñanza de Ribeira manifestouse fronte ás portas do centro de saúde para seguir reclamando a cobertura total das prazas de médicos do ambulatorio. A portavoz da veciñanza, Pilar Millet, apuntou que agora mesmo só hai unha praza vacante. Porque hai 3 residentes que están cubrindo 3 plazas, máis un que ven de vacacións o mes de xunio, xullo e agosto, e entonces está coberto, quedan menos unha, pero para o mes de setembro non sabemos o que vai a pasar. Por eso se está decidindo que fagamos unha convocatoria en Santiago para ver se nos atende o conselleiro de Sanidade para darnos unha solución ou outra, porque non podemos consentir que nos tempos en que estamos vivindo que non teñamos médico de familia. Sinala que a xente precisa do seu médico de familia e recorda que a poboación está a envellecer. Hai moita xente que está encamada, que necesita que o médico seu de familia vai á casa a mirar como vai, como non vai, sabe que é o que ten, sabe que é o que pasa, e non que esteas na consulta e chala unha urgencia e quedes sin consultar, porque ten que salir a urgencia, e ti ao mellor tamén estás mal, tens que ir saturar urgencias do hospital, e iso non podemos consentilo. Así que pido ao conselleiro de Sanidade que tome máis neste asunto, que miren en que están fallando, porque están fallando na sanidade pública, e que se deixen de untar á privada e que poñan contratos dignos á pública. Petición de reunión que xa realizou o colectivo de maneira formal e da que aínda non teñen resposta. A próxima semana, 12 de xuño, haberá movilizacións por toda Galicia convocadas por SOS Sanidade Pública pola escaseza de profesionais que se está a rexistrar en diversos puntos da comunidade. Está pasando en moitos sitios, está pasando na Mariña, está pasando no Salnés, está pasando en moitos sitios. Entón vai haber unha manifestación xeral de todo Galicia. E despois nós vamos nos xoves a concentrarnos a Santiago. Movilización na capital galega que se desenvolverá o vindeiro 19 de xuño. A xente que queira sumarse, que ten que vir aquí, anotarse, nos anotamos sin compromiso ningún, os autobuses son gratuitos, e canto máis xente vayamos, pois mellor, hai que facer ruido, que eso non lle gusta. O alcalde ribeirense Luís Pérez Barral lamenta que a actual situación do centro de saúde non é sostible no tempo ao cubrir prazas vacantes con médicos residentes e outros desprazados ao municipio durante o verán. Estamos vendo que as medidas que se están poñendo en riba da mesa son parches temporais. É dicir, o que non pode ser é que a atención sanitaria, da atención primaria, que é a porta de entrada ao sistema sanitario, dependa da voluntariedade dos médicos e das médicas de facer quendas no seu tempo de vacacións ou residentes temporais que unha vez acaben o seu período de formación, van a ter que marchar seguramente do noso concello. Por tanto, queremos solucións definitivas, non parches temporais que solucionen a medida dunha vez por todas. Necesitamos profesionais sanitarios, porque a Xunta de Galiza inviste moitos cartos cada ano en formar a profesionais que saen das facultades de medicina do noso país e despois teñen que coller a maleta e emigrar. Polo que sostén que é preciso que eses médicos non emigren e traballen en Galicia e no sistema público. Pérez Barral fai un chamamento á veciñanza para que siga acudindo ás concentracións e loitando por unha sanidade digna e de calidade. Para pedir que haxa médicos a tempo completo e que se cubran todas as vacantes que temos neste centro de saúde. Estamos falando de que adoitan haber entre 4 e 5 persoas de baixa neste centro de saúde de Ribeira que atende a máis de 15.000 persoas. Estamos falando de que o principal centro de saúde da nosa localidade ten un déficit de médicos entre 4 e 5 persoas e, por tanto, estamos deteriorando a atención sanitaria á poboación ribeirense e a veciñanza, pois o que lle exixe a Consellería de Sanidade é que se poñan a traballar para que haxa os médicos suficientes e que están recollidos no cadro de persoal do Centro de Saúde de Ribeira. O rexedor local afirmou que estará sempre ao carón dos seus veciños e pediu ao conselleiro de Sanidade que atenda as reivindicacións dos ribeirenses.